O fútbolei tomará o protagonismo na Praia da Corna. Palmeira acolle unha nova edición do torneo impulsado por Fútbol Vigo e o Concello de Ribeira. A Praia da Corna será por cuarto ano a sede da Palmeira Cup de fútbolei. Esta cita coa que se quere dar visibilidade á disciplina que fusiona fútbol e voleibol desenvolverase este sábado 24 de maio pola mañá no Areal de Palmeira, á altura do merendeiro. Así tamén podemos contar cunha oferta lúdico-deportiva no noso concello, descentralizada de Ribeira, que se pode desarrollar en Palmeira. Facer así un chamamento non xa só as persoas que vayan a participar animalas pois a que todo saia ben, pero tamén ao público en xeral, pois que acuda ese día á Praia da Corna, pois para disfrutar dun evento pois singular como é o fútbolei e que disfrute pois do que é o entorno da Corna. Este torneo, impulsado polo ribeirense José Vicente Domínguez e por Fútbolei Vigo, ten diferentes obxectivos, un deles darlle promoción na comarca. Para poder ter masa social para poder practicalo todos xuntos. Gracias ao Concello de Vigo, o Club Fútbol Vigo, porque o que nos presta toda a infraestructura, o que apoia con xente experimentada que vai a compartir a súa experiencia con xente de aquí, do Concello de Ribeira, para que podamos aprender un poquinho máis e que pasemos unha xornada diferente, moi animada e moi divertida. Ademais de contar cunha churrascada final para os participantes, Domínguez a fondo no desenvolvemento do torneo no que se compite por parellas. Como a xente do Concello de Ribeira é xente inexperta, non é xente iniciada no deporte, vamos a facer emparellamentos con xente que sepa xogar e con xente non iniciada. Entonces, desa maneira, pois podemos igualar un pouco os niveles e poder facer un pouquiño, entrar en xogo e facer un pouquiño máis atractivo. As inscripcións pechan hoxe e poden formalizarse chamando o 619-625-202 e terán un custe de 10 euros por persoa. O presidente do Fútbolei Vigo, Alberto Colla, destacou a importancia de dar a coñecer esta disciplina no Barbanza. Por parellas, un iniciante con alguén experto para poder divertirse e, sobre todo, aprender e demais, e facer bons amigos e volver aquí outra vez. Ao principio de todo, sortease as parellas, os iniciantes cos expertos, cos que levamos anos, fanse eliminatorias, o sea, entramos, depende das parellas. Si son, pois, 16, empezas en octavos, eliminatorias, ou si son moitas, pois, faz unha fase de grupo e despois empezan as eliminatorias. Desenvolverase ao longo de toda a mañá e agardan ter unha participación de máis de medio centenar de xogadores.